justo. Pero nos, por se quedou alguén aínda sin bailar, imos sacar a artillería pesada. Imos presentar o noso compañeiro Bernardino. Por onde anda? Bernardino. A ver, ven pa aquí que tes que ganarte o ole grande da tarde. Bernardino, ven aquí, Bernardino. A ver, vamos a ver unha cousa. Bernardino. Mírale, preséntovos. El chamase Bernardino, é dos máis noviños da formación, xa non podo dicir o máis porque lle roubaron o puesto, pero é dos máis noviños e ben dispuesto a ganarse o ale máis grande de toda a tarde, pero sobre todo a que o acompañedes todos e todas bailando. Así que dame uns pasiños para diante, ti non teñas miedo. Mira, tes unha responsabilidade grande, porque a maioría están bailando, pero tens que sacar a bailar os que faltan. Entonces, vancho poñer complicado, creo eu. Realmente non vancho poñer fácil. Pero mira, ahora sí, bromas son bromas.